desta deputación quere que a loita contra violencias machistas, a loita pola igualdade das mulleres, sexa unha das nosas accións máis prioritarias e máis relevantes e o é. E por eso, hoxe rematamos aquí coas 25 accións do 17 e presentamos as 25 accións do ano 18. Quiero agradecer tamén a colaboración que tuve bastante especial tamén con unha chica que é a Manuria, que vive cerca de onde eu vivo, en Coruña, que bueno, durante o proceso de creación hemos tenido charlas e bueno, me ha apoyado moito e me ha enriquecido su experiencia. Por supuesto, teño que agradecer a Deputación de Pontevedra facer posible este proxecto. Non solamente levando a tantos espazos públicos da nosa comunidade, da nosa provincia de Pontevedra, senón facendo tamén visibilizando o papel das mulleres no eido cultural e artístico, empoderando as mulleres. Recordades cando éramos nenas e nenos e se nos decía que os trapos sucios se lavan na casa? Pois nos queremos lavar os trapos sucios en público. Que todo o mundo se faga consciente do moito sufrimento que padecen as mulleres. Que non sigamos mirando para outro lado. Que non sigamos facendo un minuto de silencio cada vez que se asasina a unha muller, sino que se convirta nunha prioridade.